Ola, Esquío. Buscas algo de comer? Que mal educado, tamén me puido contestar. Un non se pode fiar dos esquíos. Son moi feitiños, pero ao meu entender non son de fiar. Ai, que foi iso? É unha landra. O esquío guindounos unha landra. Oi, esquío, iso non se fai. Ai, serán lampantíns. Mira, atácannos con landras. Non lles fagas caso. Imos cos nosos amigos. Oh, hola, Milo. Hola, Olga. Hola, Mumu. Non ides crer o que nos acaba de pasar. Iamos de paseo polo xardín e uns esquíos guindaron nos landras á cabeza. Como? Que vos atacaron uns esquíos? Iso non ten perdón. Halles que dar un bo escarmento. Temos que ir a exixirlles que se desculpen. Que non se lles ocorra volvelo facer. Non, Mumu, pareceme mellor deixalo correr, senón van empeorar as cousas. Pónteme quieta. Vos quedad aquí. Rita e mais eu imos ter unhas palabriñas con eles. Non vexo esquío ningún. Don Esquío, vimos a que pida desculpas por guindarlles landras aos nosos amigos. Parece que xa veñen. Ai! Ai! Pero que papo, sabe lo que é isto? É a guerra! As trincheiras! Agora van saber o que é bo. Son moi rápidos. Compre atacar por sorpresa. Ai! Pero que salvaxes! Van ver estes esquíos con quen se meteron. Toma, Adelandras, toma! Isto é a guerra! Parece que se renderon ao meu ataque. Ai! Au! Ai! Son unha morea deles. Fannos falla reforzos, hai que chamar polos outros. Atácannos! Témonos que defender! Meus amigos, atacaron-nos os esquíos. Temos que tomar medidas urxentes. Ai, non o aturo! Isto ten que rematar, hai que falar con eles. Ben, queridos esquíos, quixeramos... Ai, ai! Ai! Poida que nos ataquen con landras, pero xamais nos van quitar a liberdade! Camaradas, ás trincheiras! Temos que lanzar un ataque en masa. A de 3 guindamos toda a munición que temos. Unha. Dúas e 3. Téñennos rodeados. Hai que destruírlle a catapulta. Vou eu. Non, deixa estar.
Vou ser eu quen vos salva a todos. Son a mellor! ¡Qué divertido foi! Outra vez! Esquíos! Estades preparados para outra batalla?